Sabía que a ti no me fallarías, chiqui. Ela é Valentina. Ten a síndrome de Down. Tes pinta de ser unha nena moi espelida. Eu tamén teño personalidade, sabedes? Naturalmente. Eu quero ser trapecista. E todo o mundo me di que é imposible. Pois a partir de agora, eu soiño. Vou elixir que aprender o que mirar. Naturalmente. Naturalmente. Noches. Soños de Valentina.